Bueno, moi bons días a todos e a todas. Antes de dar comenzo ao inicio da sesión do Pleno, necesitábamos someter a votación para ver a inclusión ou non do trámite como trámite de urxencia un novo punto na orden de día e que ten que ver co escrito que acaba de achegar a estas oficinas Luz do Porto Real, achegando un escrito de renuncia como concelleira que dice: Pois dona Luz do Porto Real, con DNI, comunico mediante escrito por correo electrónico como concejal deste Ayuntamiento de Allariz para que se tome razón por parte de la alcaldía ante el Pleno de la Corporación. Expone que con fecha del 28 de mayo de 2023 fue elegida como concejal del Ayuntamiento de Allariz en representación del Grupo Municipal Popular, dado que formaba parte de la lista del Partido Popular, que por motivos personales se ve obligada a renunciar al cargo de concejal y, por lo tanto, que solicita dejar de ocupar el puesto de concejal que ocupo en este ayuntamiento. Si non hai inconvinte por parte de todos os grupos, sometemos a votación a inclusión deste punto en orden do día para tomar razón da súa renuncia como concelleira, que é preceptivo previo a que se solicite a Xunta Electoral que se comunique ao seguinte membro da lista do Partido Popular esta situación. Entonces votamos para incluir este punto en orden do día, que sería que pasaría a estar no punto número 9. O sea, teríamos octavo, dar contas dos decretos, e noveno, tomar razón desta renuncia. Votos a favor? Vale. Pois entonces queda rectificado o orden do día deste pleno coa inclusión desta solicitude de renuncia. Empezamos entonces ca orden do día. Primeiro punto, borrador de acta do pleno do día 3 de xullo de 2025. Aprobación si procede por parte dos grupos. Alguna cuestión con respecto á acta? Votamos entonces. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Segundo punto na orden do día, ratificación do decreto de días festivos locais, anualidade 2026, aprobación sin procede. Ten a palabra para a defensa deste punto María López, concelleira de Promoción Económica, Turismo e Comercio. Bo día. Traemos a este pleno a proposta de determinación dos dous festivos locais para o ano 2026. Proponse como primeiro festivo 17 de febreiro, martes de Entroido, unha data que tradicionalmente é festiva en case toda a provincia de Ourense, que conta cun amplo arraigo social e cultural. Entendemos que debe manterse como unha das datas sinaladas no calendario local, tanto pola súa relevancia como pola súa importancia no conxunto da provincia. Como segundo festivo proponse o 5 de xuño, Venres da Festa do Boi, unha data singular e propia de Allariz. Trátase dun día que pon en valor unha das nosas celebracións máis emblemáticas e que produce despois dunha xornada de grande participación veciñal, na que centos de veciños se implican nas actividades desta festa. É unha maneira de recoñecer institucionalmente a relevancia desta tradición que forma parte da nosa identidade colectiva. Por iso pedimos o apoio desta corporación para aprobar estas dúas datas. Moitas grazas. Por parte do Partido Popular. Como xa saben, non estamos de acordo coa proposta, coa mitad da proposta. É dicir, estamos de acordo coa proposta de día festivo Venres 5 de xuño con ocasión da festa do Boi, pero non estamos de acordo que sea festivo o martes de Entroido. Nos pensamos que debía ser festivo o Venres de San Bieito. Precisamente para destacar o que a portavoz neste caso do equipo do goberno di respecto á festa do Boi. É dicir, se queremos destacar a relevancia e a identidade de Allariz en relación con días festivos, esa relevancia e identidade debería corresponder tamén ás festas de San Bieito. O martes de Entroido é unha festa máis dos numerosos municipios que teñen festivo na provincia ese día. Sin embargo, é máis identitario de Allariz, digamos, a festa de San Bieito. Nos consideramos que se queremos respetar e manteñer a tradición de sempre e esa relevancia e identidade de destacala, precisamente deberíamos dedicala como día festivo. Se non o facemos, significa o contrario, que queremos que morra a festa de San Bieito e non destacar esa relevancia. É bastante claro. Entón, nós en iso, evidentemente, non estamos de acordo.
Por parte do Grupo Socialista. Sí, boa tarde. Vai por diante o noso máximo respecto pola tradición da festa de San Bieito en Allariz, tanto no plano espiritual como festivo cultural, que toda a veciñanza seguiremos celebrando, aínda que non se lle conceda un festivo local, porque así o consensuou o tecido productivo da nosa vila. Benvidos os festivos locais do Boi, que se fai posible, sobre todo, grazas á participación activa de veciños e veciñas, e ao martes de Entroido, onde xa non hai un triángulo máxico, senón un polígono de personaxes de longa tradición entre as nosas charrúas, pasando por felos, vergalleiros, peliqueiros, pantallas e cigarróns, dos que no entorno máis inmediato poderemos disfrutar tamén da necesaria subversión do Entroido. Polo tanto, o noso voto ás datas propostas é favorable. Sometemos entonces a votación. Votos a favor da proposta presentada. Votos en contra. Pois aprobase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e cos votos en contra do Partido Popular. Tal e como adiantamos na comisión, o punto terceiro, cuarto e quinto que se explicaron na comisión para dictaminar este pleno teñen que ver coa xestión de residuos, aínda que estemos falando de diferentes fraccións e, por tanto, tal e como quedamos en esa comisión, votaremos separadamente, aínda que a exposición se faga conxuntamente, porque estamos falando de 3 convenios para adherirnos ao Concello que teñen que ver con diferentes fraccións, pero que son igualmente 3 convenios para adhesión. Por tanto, para que conste en acta, despois, antes da votación, o que farei será, posto que as actas son gravadas e, por tanto, debe constar así, o enunciado completo do punto para que quede claro que punto é o que estamos votando e, por tanto, que convenio é o que estamos votando, inda que ahora o debate o fagamos por separado. Ben, tal e como se explicou na comisión, fundamentalmente, o problema que este grupo de goberno ten e este Concello ten con estes 3 asuntos e con estes 3 puntos é que estános acostumbrando a Xunta de Galicia cada vez máis a coartar a posibilidade dos concellos de posicionarnos en cuestións que son que directamente ou da nosa competencia ou directamente afectan a nosa xestión do día a día. Claramente, unha delas é a xestión dos residuos e das diferentes fraccións, e a diferencia do que está sucedendo en outras comunidades ou do que viña sucedendo tamén en esta mesma comunidade en anos anteriores, na que os acordos que estaban vixentes entre a FEGAM, entre a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Xunta de Galicia, obrigaba, non só por unha cuestión de cortesía, sino por unha cuestión elemental do respeto institucional, a que cando estamos falando de convenios, de órdenes de subvención, de financiación, etcétera, que afectan directamente a xestión municipal por ser competencia ou por ser xestores de determinadas competencias municipales, tivera a posibilidad os propios concellos de participar na negociación e de poder posicionarse ao respecto destes asuntos. Este claramente é un claro exemplo de cual é a situación que temos agora mesmo en Galicia, na que hai un ninguneo absoluto por parte da Xunta de Galicia para a FEGAM. Requeriuselle reiteradamente que os concellos poderamos participar, igual que fan o resto dos concellos do Estado, en esta participación e en esta negociación cas diferentes scraps. Estamos falando aquí de que toda a corporación coñece que as diferentes fraccións se xestionan a través de diferentes scraps, algunhas delas moi conocidas, como Ecoembes, Ecovidrio e demais, outras menos conocidas, pero que igualmente manteñen convenios vixentes e fan que o Concello, en este caso xa o Concello de Allariz, algúns destes residuos se este xestionando incluso directamente, como é, por exemplo, no caso dos envases, que facemos nós a recollida e a xestión directamente. Por lo tanto, a propia xestión e as propias finanzas, as propias memorias económicas que nós facemos antes de aprobar as ordenanzas fiscais para executar despois esta recollida de residuos, depende fundamentalmente de ter claro cual é o marco no que nos vamos a mover e no que vamos a operar. Despois de meses e meses de retraso, de reclamacións para esa negociación e esa participación por parte da FEGAM, non foi posible e unilateralmente a Xunta de Galicia, algúns están sin firmar, outros convenios xa o firmou, atendendo máis a intereses propios de Sogama que os intereses que podemos ter os diferentes concellos. Por lo tanto, sin que puderamos participar, xa non individualmente, sino incluso como FEGAM. Estes 3 exemplos que traemos hoxe aquí son claramente frutos desa situación na que xa nos ven dado ese convenio marco asinado entre a Xunta de Galicia e o SCRAP de cada unha das fraccións e que agora
pois, lóxicamente, a nós non nos queda máis remedio, neste caso xa como grupo de goberno, propor adherirnos a eles, porque senón nos moveríamos nun marco incerto, sin ningún convenio e, polo tanto, sin un marco legal o que rexirnos nos en solitario. Eso non quita que non queremos que quede constancia claramente de cual é o noso malestar e o noso desacordo, e así como FEGAN, o fixemos saber a Xunta de Galicia, porque firme estes convenios unilateralmente e, por lo tanto, non nos quede máis remedio agora que adherirnos a eles. Isto sucede, neste caso, co que ten que ver co scrap de pilas e acumuladores, co que ten que ver con envases domésticos de vidrio de un só uso e co que ten que ver tamén, neste caso, con aparellos eléctricos e electrónicos. Hai outros que non están asinados aínda e, por lo tanto, seguimos a espera de que se asinen esos convenios e seguimos reclamando por parte da FEGAN que se nos deixe participar en eles, pero é evidente que por ahora sin ningún éxito. Por parte dos grupos municipais, Grupo Popular? Non se hace nada. Sí, simplemente manifestar o mesmo malestar. Os concellos teñen que participar no convenio porque son os que coñecen de primeira man toda a problemática que hai nos núcleos. Nada máis. Que é unha cuestión xa non só, efectivamente, a problemática coñecemos concellos directamente, pero é verdade que aquí estamos falando tamén dunha cuestión económica na que se estás negociando, por un lado, o importe dos residuos de Sogama e, por outro lado, outros precios para o resto, pois, efectivamente, quen está negociando en nome de todos nós, sin que sexa concello, pois, ao final, o que parte reparte para si a mellor tarta e iso que está sucedendo ahora mismo con isto. Vamos a votalos entonces por separado e para que conste, como decía, en acta e que quede claro cual é cada un dos puntos que votamos, paso a ler entonces o punto número 3, que é Convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor en materia de pilas e acumuladores. Aprobación si procede. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4. Convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de envases domésticos de vidrio de un só uso. Aprobación si procede. Votos a favor? Punto número 5. Convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Aprobación si procede. Votos a favor? Pois quedan aprobados por unanimidade o punto número 3, número 4 e número 5. Punto número 6 e punto número 7, pois, como sempre, como xa comentamos tamén na comisión, pasamos a dar conta tanto da conta xeral como da conta da empresa municipal Reatur S.A. de forma conxunta e, como sempre, votaremos por separado cada un dos puntos. Recordar tamén a todos os membros da Corporación Municipal que cando se proceda a votación, en este caso por parte separado das contas de Reatur, formalmente nos constituímos en asamblea en xunta xeral de accionistas de Reatur. Por tanto, hai que cumplir a formalidade e tamén o recordaremos a hora de votar. Ben, dimos a conta dos datos que teñen que ver coa conta xeral na Comisión Especial de Contas, foi sometida a exposición pública, non houbo ninguna alegación ao respecto e, por lo tanto, está xa comentada na Comisión Especial de Contas, pero pasamos, para que conste tamén en acta, a repetir cuáles son os datos que se recollen en esa conta xeral de 2024. No que ten que ver ca liquidación do orzamento de ingresos, os dereitos recoñecidos netos ascenden a 8.003.828,01 euros, unha cantidade importante e que despois farei mención, e as obrigas recoñecidas netas ascenden a 6.021.145,55 euros. Deste estado de gastos, destas obrigas recoñecidas, as partidas máis importantes son, como ven sendo habitual, o capítulo número 1, o capítulo de persoal, que supera xa os 2.600.000 euros, prácticamente está nos 2.700.000 euros, despois das diferentes
subidas salariales que se teñen dado, porque non se ten producido incremento da plantilla, no que ten que ver co capítulo de gastos corrientes e bens e servicios, que tamén supera os 2 millóns de euros, 2.144.000 euros, e no que ten que ver con o capítulo de inversións, que estamos falando de prácticamente 1 millón de euros, estamos superando os 925.000 euros. Hai unha cuestión aquí que é importante resaltar e que ten que ver co que estaba mencionando antes dos 8 millóns de ingresos, e é que esta disparidade, esta diferencia que hai entre ingresos e gastos non ten que ver con que non se fixera unha execución do orzamento, senón co plan de sostenibilidade turística plurianual, que xa fixemos referencia máis dunha ocasión, e mencionamos e que foi recoñecido, aínda que o gasto é plurianual, pero o crédito foi recoñecido na súa totalidade. Estamos falando de 1 millón de euros e, por tanto, estamos falando dunhas diferencias aquí que teñen que ver con que se recoñezcan ingresos, pero que non se producirán os gastos, porque os gastos son plurianuales, están executándose no orzamento do 25 e aínda se executarán no orzamento do 26. Por lo tanto, eso vai tendo os ingresos non, pero os gastos van tendo unha cadencia que se vai repartindo ao longo de exercicios. Fruto destes números, a liquidación do orzamento de 2024 é dun resultado presupuestario axustado de 859.329,01 euros, que ten que ver con isto que estaba comentando. E o remanente de tesourería nos dá uns fondos líquidos de 1.767.367 euros a 31 de 12 do 2024, pero que ten que ver esos fondos líquidos co que estaba comentando tamén do plan de sostenibilidade turística. Unhas obrigas pendientes de pago a 31 de 12 de 188.116 euros, que ten que ver con facturas que son ingresadas na última semana, que son registradas na última semana de decembro, e, por lo tanto, que é difícil poder facer o pago no mesmo exercicio, hasta que non se fan todas as verificacións, os asentos e os decretos, e, por lo tanto, un remanente de tesourería para gastos xerais de 1.329.062 euros. Os membros da corporación coñecerán tamén, porque ten sido público, e ten habido reclamacións por parte dos concellos de forma unánime tamén para isto, e que a día de hoxe non é posible utilizar o remanente de tesourería. Hai unha imposibilidade para facer, ora que operan as reglas fiscais, e isto é un problema para os concellos, porque, aínda que o noso remanente de tesourería en realidad non ten que ver únicamente co propio remanente de gastos xerais, senón tamén que temos aí unha afectación dese plan, o ideal sería que os concellos puderamos facer uso deses remanentes de tesourería, pero ahora mismo só é posible facelo para facer amortización de débeda, co cual, de cara ao exercicio que ven, se non hai nunha modificación o que ten que ver cas reglas fiscais, nós miraremos tamén a posibilidade de facer un uso do remanente para facer amortización de débeda e, por lo tanto, liberar entonces outros fondos para poder facer uso deles ao longo do exercicio. No que ten que ver cos indicadores de contabilidade, o máis chamativo sigue sendo o período medio de cobro, que está en 116,79 días, e o período medio de pago en 13,30. Sigue habendo unha diferencia importantísima entre o período medio no que tardamos en ingresar a financiación ca que traballamos e o período medio de pago, e, por lo tanto, sempre cas dificultades que supón sempre ter que estar facendo permanentemente o adianto de todo. A estos números que estaba comentando, habría que engadirlle a conta de pérdidas e ganancias e o balance da empresa municipal de Reatur S.A., no que ten que ver co balance, o máis salientable é que Reatur a 31 de 12 de 2024 conta con un patrimonio neto e pasivo de 2.020.000 euros, un patrimonio importante, e, por lo tanto, tendo en conta que é unha empresa 100% municipal, un patrimonio importante para todos os habitantes de Allariz, e no que ten que ver co propio exercicio, ca conta de pérdidas e ganancias, ten un importe neto da cifra de negocios que ascende a 423.457,67 euros, dos que
O que son a actividade ordinaria son 333.123 euros e o que ten que ver ca actividade extraordinaria, que ten que ver fundamentalmente ca xestión dos outlets, de 90.334 euros. Habitualmente, como ven sendo tamén habitual, as partidas máis importantes de gastos aquí teñen que ver co personal e cos gastos de explotación propios da sociedade, que ascenden a 330.000 euros e que, ao final, unha vez descontadas as amortizacións e os gastos financeiros e demais, o resultado do exercicio é positivo en 1.783,94 euros e, por tanto, somos capaces de manter unha actividade económica importante ali para Allariz, no que ten que ver ca mobilización de xente que repercute económicamente directamente no tecido empresarial de Allariz, con un resultado final positivo e, sobre todo, con un patrimonio importante que, como decía, supera os 2 millóns de euros. Isto así de forma resumida son os números da conta xeral de 2024 e pasamos agora aos grupos municipais para fixar posición. Grupo Popular. Bueno, a conta xeral de 2024 técnicamente parece razonable, xa que cumple o principio de estabilidade orzamentaria, cumpre tamén a regra de gasto e cumpre o límite de débeda. De todas formas, técnicamente tamén deberíamos avanzar e tratar de conseguir ou elaborar un inventario municipal que nos permita determinar con maior exactitude a amortización dos bens e tamén o deterioro dos bens, non facer unha simple estimación. É dicir, que se temos un inventario municipal, iso poderíase determinar dunha forma máis obxectiva. Entón, creemos que técnicamente deberíase avanzar en ese senso, de forma que, digamos que a conta xeral de cada ano teña uns criterios obxectivos e nos cadre. Desde outro punto de vista, de cara ao futuro, dado que económicamente as contas do Concello teñen mellorado, sobre todo por a diminución da débeda, nos creemos e propoñemos de que se pense en un futuro e tratar de facer unha inversión que se teña en conta en os próximos orzamentos, en que sería o Parque da Barreira. A propia alcaldesa, no seu momento, dixo que consultaran a posibilidade ou a viabilidade de facer un aparcamento soterrado na Barreira. Aproveitando que agora estamos co PERI, nós somos partidarios dese soterramento que cumpra todas as condicións de protección patrimonial. Creemos que os resultados, se se fai unha solución axeitada, que pode mellorar, digamos, o aspecto e o urbanismo que temos en torno a ese espacio, facendo destacar todo o entorno da Barreira e non tendo aí ese espacio como un gran aparcamento. Creemos que debería ser un espazo libre, entón aproveitar o subsolo para destinar ao aparcamento e dispoñer dese espazo libre. Entón, iso de cara ao futuro creemos que pode ser unha proposta e aproveitar que estamos agora co PERI, que a revisión do PERI, para avanzar en ese sentido. Quen dice esa inversión pode haber alguna outra máis, pero nós, precisamente coincidindo co avance do PERI, creemos que pode ser unha proposta de futuro, tendo en conta que agora estamos mellor económicamente pola diminución da débeda municipal. Por parte do Partido Socialista. Nada que obxectar, grazas. Eu só unha cuestión con respecto a isto. É verdad que as contas melloraron, non só por a reducción da débeda, sino porque creo que este grupo de goberno foi capaz de captar máis financiación, por lo tanto estamos batindo, creo que, algúns récords no que ten que ver ca captación de financiación externa de diferentes administracións, non só por o plan de sostibilidade, sino tamén en subvencións tanto ordinarias da Xunta de Galicia, como tamén hai unha cuestión tamén importante aí, un cambio por parte da Diputación Provincial no que ten que ver ca financiación dos concellos e, por tanto, todo eso unido conseguiu que se puderan mellorar estas contas. Ahora, hai unha cuestión tamén importante disto e que, e acabo de recordar agora, que as reglas fiscais están en vigor e, por tanto, os remanentes ahora mismo non se poden gastar.
están aí, por desgracia, non se poden gastar, e despois a regla de gasto tamén impide que se poda dispor de orzamento por encima do porcentaxe que se aproba cada ano e do teito de gasto que se vai aprobando e, por tanto, do que se pode facer. Por tanto, as inversións que se podan contemplar tamén van a ter que ver con que isto poda variar ou non, porque senón dificilmente vai a ser posible cando se trate o orzamento. Estas cuestións serán as que tenemos que ter en conta para ver como podemos elaborar ese orzamento en función de como evolucionen as reglas fiscais e se hai flexibilidade ou non. Sometemos entonces a votación. Vamos a facelo, como decía antes, por separado. Votamos primeiro, como punto número 6, a conta xeral de 2024, aprobación definitiva si procede. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular. Constituímonos agora para votar o seguinte punto en Asamblea Xeral de Accionistas da Sociedade Municipal Reatur S.A. e, por tanto, procedemos xa como Xunta Xeral de Accionistas a aprobar a conta anual do exercicio 2024 si procede da Sociedade Reatur S.A. Votos a favor. Votos en contra. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e cos votos en contra do Partido Popular. Punto número 8, dar conta, como sempre, que os decretos de alcaldía asinados entre plenos están na Secretaría a disposición de todos os membros da corporación. Incorporamos o novo punto que foi aprobado ao inicio da orden do día, como punto noveno, e, por tanto, despois pasamos ao 10º, que sería rogos e preguntas. Como decía, Luz do Porto Real presentou un escrito de renuncia, non é para votar, únicamente hai que dar conta do escrito que presenten e, por tanto, expor xa ahora, na súa literalidade, o escrito presentado, no que expón que con fecha 28 de maio de 2023 foi elegida como concejal del Ayuntamiento de Allariz en representación del Grupo Municipal Popular, dado que formaba parte de la lista del Partido Popular, encabezando la candidatura a las elecciones municipales de 2023 de esa misma lista. Segundo, que por motivos personales se ve obligada a renunciar al cargo de concejal del Grupo Municipal del Partido Popular del Ayuntamiento de Allariz, que viene ejerciendo desde su toma de posesión en la sesión constitutiva de la Corporación Municipal celebrada el 17 de junio de 2023, tras cumplir con las obligaciones impuestas por la Ley Orgánica 5/85 de 19 de junio del régimen electoral general. Tercero, que por las razones mencionadas anteriormente, quiero dejar de ocupar el puesto de concejal que ocupo en este ayuntamiento. Por ello, solicito que, teniendo por presentado este escrito y por hechas las manifestaciones contenidas en el mismo, previos los trámites que procedan, les sea aceptada y tramitada la renuncia a dicho cargo de concejal del Ayuntamiento de Allariz y se tome razón por el Pleno de la Corporación de este Ayuntamiento de mi renuncia al cargo de concejal en Allariz a 26 de septiembre de 2025. Firmado Luz do Porto Real. Como decía, este Pleno da Corporación solo debe de tomar razón e, por lo tanto, ahora por parte de Secretaría se iniciarán os trámites oportunos para comunicar a Xunta Electoral para que proceda a comunicar ao seguinte membro da lista que de aceptar e unha vez que presenta as credenciales podería tomar posesión do cargo e, se non, teríamos que dar conta tamén da súa renuncia hasta que os seguintes da lista, por orden de lista, acepten. Por tanto, únicamente queda aquí para que quede constancia por parte da Corporación. Un segundo, solo para rematar. Eu o que sí que quería era, unha vez que ela xa nos tiña comunicado verbalmente a súa idea por motivos persoais de facer esta comunicación ao Pleno, aínda que non tiñamos unha data, non lo comunicou hoxe, sí que quería aproveitar para que quedara constancia do agradecemento e do recoñecemento por parte desta corporación ao traballo desenvolto ao longo destes anos. Queríamos que constara que o traballo e eu persoalmente xa dende que tomei posesión como alcaldesa reconocerlle e agradecerlle tamén as mostras que tuvo sempre para poder traballar conxuntamente, consensuar e poder incluso chegar, sobre todo en momentos difíciles como os da pandemia, a acordos conxuntos que posibilitaran que se puderan tomar decisións en algúns momentos incluso complicadas e que, por lo tanto, que quería que constara tamén en acta ese agradecemento e ese recoñecemento e, por suposto, desecharlle tanto no personal como profesional os mellores dos éxitos
e que constara así. En este caso, eu creo que en nome de, por suposto, dos meus compañeiros do Grupo Municipal, pero creo que tamén en nome de toda a corporación. Non sei se hai alguna intervención por parte dos membros dos grupos tamén. Bueno, en primeiro lugar, ela hubiera querido estar presente o día de hoxe, de feito está por aquí, pero por motivos personais que algúns coñecen... Sí, non nos fixo saber. Sí, non pudo estar. E a renuncia tamén, e por motivos personais que tamén algúns coñecedes. Entón, ela hubieralle gustado poder continuar, e non pode continuar por esos motivos personais. Entón, sumarme as palabras da alcaldesa, creo que fixo un traballo moi importante dentro da corporación, a veces desde puntos de vista distintos, pero tratando de buscar, en moitos casos, efectivamente, solucións pactadas, solucións que puderan ser favorables ao Concello de Allariz. Fixo, desde os 18 anos, a maioría deles foi portavoz, que eu coincidín con ela dos 18 anos, 14 anos. Fixo un traballo inmenso pensando en beneficiar ao Concello de Allariz. Ese esforzo fixo especialmente cando estivo unha Diputación, constalle aos membros da corporación que cando estivo unha Diputación esa axuda pudo ser maior, notábase incluso en inversións, pero despois incluso outras cuestións tamén de carácter persoal, axudando a mellorar a convivencia entre todos os membros da corporación, independentemente das posturas ideolóxicas de cada un. Creo que a súa labor foi moi grande e debemos recoñecerlle ese esforzo. Sumarme ás palabras que dicía a alcaldesa, creo que foi unha labor importantísima. Sí, bueno. Nada, sumo unhas palabras, non teño moito máis que decir despois de todo o que se leva dito, pero que lle desexo tamén os mellores dos éxitos no personal e no laboral. Ben, pois con estos desexos para ela pasamos ao punto que sería 10º. Logo se preguntas, non hai ninguna presentada por escrito, non sei se hai algunha verbal. Sí, bueno, como estamos co PERI, enlazando co que comentei antes con a ocasión da Conta Xeral, preguntar cual é a situación actual da tramitación do PERI e cuáles son as previsións da tramitación, porque creemos que é un tema moi importante para o casco, que nos informe de cual é a situación actual. Ben, pois o informará oficialmente, inda que extraoficialmente a semana pasada xa, concelleiro do Partido Popular xa lle fixen un adianto desto e que ten que ver con que ora rematou o período de exposición pública. Hai diferentes alegacións, algunhas son formales, outras teñen máis calado, pero que sí que detectamos cuestións que estamos estudiando ahora porque nos parece que poden modificar sustancialmente, erros fundamentalmente que poden modificar sustancialmente, e entón eu xa avancei outro día que aínda que temos que facer o estudio pormenorizado ahora de todo, posiblemente de confirmarse esa situación, a nosa intención é, visto que estamos falando dun documento moi importante e un documento que está pensado para anos vista e, por tanto, que ten que ter o maior grado de rigurosidade posible e, por tanto, sin erros, que algúns son evidentes, ir a unha segunda exposición pública e, por tanto, asegurar entonces que se fan todas as correccións. Esa é a nosa idea, unha vez que ahora verifiquemos todo. Previo a eso, a nosa idea é convocar primeiro unha comisión, de maneira que isto podamos falar nunha xunta de portavoces e decir claramente cuáles son os erros que nos detectamos e se efectivamente, aparte de resolver as alegacións, por suposto, non? E se iso, entonces debe dar lugar ou non a esa exposición, a esa nova exposición pública, que eu xa avanzo que creemos que sí, non? Entón, esa é a situación na que está ahora. Estamos ahora, e aí o aparellador municipal que estivo exercendo hasta ahora e que se xubilou, ofreceuse voluntariamente, que el que conoce perfectamente todo este traballo, a facelo tamén agora. É verdad que estamos en ese momento de transición, pero el dixo que non tiña inconveniente tamén en sentarse a facer toda esa revisión. De feito, empezou xa a mirar algunhas desas cuestións co aparellador
que acaba de tomar posesión ahora, e, por lo tanto, bueno, pues en ese traballo estamos para verificarlo todo. Esa é a situación que ten ahora mismo e esperamos, bueno, pues que en pouco tempo podamos facer unha convocatoria desa xunta de portavoces para velo todo con máis detalle. Bueno, mostrar unha vez máis a miña disposición a colaborar, a colaboración dos aspectos técnicos da redacción definitiva do PERI, para que, digamos, que o documento que salía definitivamente que sexa o mellor posible. Alguna cuestión máis? Bueno, pois damos por finalizada, por tanto, a sesión, sendo as 13:36 minutos.